Bo día. Hoxe as xornalistas do Muriel entrevistamos a un dos actores galegos máis recoñecidos. Se vos dicimos que naceu en Riotorto e participou en 18 longametraxes, 20 series, máis dunha quincena de curtametraxes, numerosas obras teatrais, canta e presenta programas na televisión, pois si, estamos a falar de Luís Iglesias. Ola Luís, antes de comezar gustaríanos darche as grazas por dedicarnos un pouco do teu tempo. Bueno, para Grazas, comezar, en que momento... grazas a vos por dedicarvos a este tipo de cousas que é moi necesaria, sobre todo con respecto á lingua, que haxa xente que faga este tipo de traballos. Para comezar, en que momento decides dedicarte ao mundo da interpretación? Pois mira, cando tiña sobre 7 anos, había en Río Torto un festival de reis onde cada quen facía o que podía, non? A min tocoume ler un poema adicándolle un queixiño ao neno Xesús vestido de pastorciño. Chamou moita atención porque sei que o facía ben, non? A xente así o aprezaba. E había outra cousa, que me gustaba moito estar ca xente moi maior e repetir os contos que me contaban os máis maiores, non? E dábaseme realmente ben. Chamaba a atención cun cativo tan pequeno, pois, que se lle dese ben esta historia. Pero pasouse máis a cousa cando eu fun estudar a Lugo aos 10 anos e cando empecé a estudar nun internado metime no grupo de teatro porque me gustaba moito. Logo seguín durante o bacharelato facendo teatro amador, pero claro, hoxe a perspectiva é distinta, pero se nos colocamos nos anos 80 do século pasado, que un xa ten unha idade, aquí era imposible adicarte ou moi difícil adicarte ao mundo da interpretación. Pensade que a maior parte dos grupos profesionais as compañías históricas de teatro hoxe en día en Galicia naceron a mediados dos anos 80. A televisión galega empezou a funcionar no ano 85, pero tardou moitos anos en facer series. Entón era prácticamente imposible. E foron dous ex-profesores meus, unha profesora de literatura española, que era a directora do grupo de teatro, do que facía prácticamente todos os protagonistas, cantaba, facía de todo, e o meu profesor de galego, Manel Matalobos, mira ti que casualidade, Matalobos, que me dixeron, tes que adicarte á interpretación. E eu, sí, a boas horas llevou o meu pai agora que rematei os estudos, dicirlle que marcho 3 anos para Madrid para estudar arte dramática, mátame. E no medio de todo isto, cando xa ia empezar a traballar nun banco, chamoume Manel Matalobos, o meu ex-profesor de galego, dixo, mira, hai unhas probas de dobraxe en Compostela. Preséntate que te collen. E presenteime a colleronme. Entón aí empecé a facer dobraxe, que foi os meus inicios profesionais foron na dobraxe. Pouco despois xa empecé a facer teatro profesional e despois xa viñeron as series e todo ese relatorio que dixestes antes, que dito así asusta un pouco. Pero con é moi maior e de algo había que vivir todos estes anos. Tampouco é tanto mérito. Que tipo de preparación necesita unha persoa que quere dedicarse ao mundo da interpretación? Pois mira, iso é outra das cousas distintas. Cando eu empecé, empecé no ano 86. Cando empecé non había prácticamente escolas de teatro. Xa digo, era moi difícil pensar en adicarte a isto, non? Non había, por suposto, a Escola de Arte Dramática de Vigo, en fin, non tiñas onde formarte. Entón, daquela, tiñamos que buscarnos a vida moito, mesmo para conseguir libros, por exemplo, ou daquela non había internet, ainda que vos parece imposible, pero daquela non existía internet, non existía Google. Entón, calquera tipo de información era moi difícil conseguila. Entón, eu recordo que cando algún amigo, compañeiro ou compañera ia a Madrid, había unha librería, la Avispa Roja, creo que se chamaba, que era especializada en temas de interpretación. Adicabas únicamente a libros, obras de teatro e libros que tivesen que ver coa interpretación. E pedíasles que che comprasen os libros que ti escoitabas que estaban ben e íaste formando un pouco con iso e con moito ensaio-erro. E logo, calquera curso que viña por aquí, aproveitábalo. Hoxe en día, que pasa? Que daquela tiñas pouca formación, pero tiñas moitas oportunidades de traballo cando empezou xa a dobraxe e tal. Hoxe en día, os mozos e as mozas que saen, compañeros e compañeras que saen de arte dramática, por exemplo, eu creo que saen moitísimo máis formados que a nós, pero teñen menos oportunidades de traballo, non? Entón, volvendo á pregunta que non sei se xa contestei, preguntábasme que tipo de formación necesitaba. Sí.
Pois eu creo que, primeiro, antes que a formación hai que ter as ganas. Este é un camiño difícil, o do actor ou da actriz. É un camiño, é unha carreira de fondo, é moi complicado vivir disto, entón, cantas máis cousas saibas facer dentro do mundo actoral, mellor. Se sabes dobrar, e sabes cantar, e sabes bailar, é máis hai máis posibilidades de que che saian chollos nunha ou noutra cousa, non? Entón, eu creo que a formación hai que ter primeiro a formación, pois, saber como ler un texto teatral, entender a súa estrutura. Eu, cando dou cursos de interpretación, sempre digo que xogo con dúas palabras, que é interpretar e actuar. Interpretar no sentido de codificar o que di un texto, entender como está estruturado un texto, cales son as personaxes que hai ali, cal é a trama, que pintas ti dentro desa trama, que pintan as outras personaxes. Entón, dende que faz ese andamio, dende que intelectualmente o entendes todo, podes actuar, podes moverte, podes lle dar palabra e xesto ao que faz. Pero eu creo que primeiro, hai outra xente que traballa de outra maneira, penso que todo hai que pasalo primeiro por entender. O que non se entende, pode intuir, pero é máis difícil de actuar, non? Se ti sabes que un personaxe, ou na túa cabeza, é un personaxe que é rápido, que responde inmediatamente a calquera cousa que lle digan, vai ter unha mirada determinada. Vai ser unha persoa seguramente que mire moi fixo ou que este atento a todo o que pasa ao seu redor, o sentido da vista vai poder sobre o sentido do oído, non? Vai ser unha persoa que os xestos van ser rápidos, que as pausas non van existir. Entón, todo iso, valo sabendo, cando xa liches o texto, entendiches que pinta a túa personaxe dentro de toda a trama e que función cumple. Porque cada un dos personaxes cumpre unha función dentro dun guión, que non é unha guía grande, por eso se chama guión, non? Entón, ti tens que saber que función tens dentro dese guión, desa guía grande, e cumprir o mellor que saibas e poidas co que che piden, non? Cales son os teus referentes? Hai algún actor ou actriz ao que che gustase parecerche? Non son nada mitómano, non. De feito, son un desastre mesmo recordando os nomes de actores e de actrices, un desastre. Entón, para min foi unha grandísima escola a dobraxe. Por qué? Porque na dobraxe, bueno, non sei se sabedes como se dobra, pero máis ou menos, explicado así dunha forma moi rápida. Na dobraxe, a película, digamos que se curta o texto, o guión, en anacos moi pequenos que se chaman takes, que duran entre 30 segundos e un minuto. Entón, cada un deses takes, deses anaquiños, ti ensáyalos como nun ciclo, non? Ensáyalos varias veces, miras que fai o teu personaxe. Iso que pasa que permíteche ver unha película dunha maneira completamente distinta a como a ve un espectador, porque a ves moitas veces. E dache tempo a ver por que este actor ou esta actriz, o actor ou actriz que a ti che toca dobrar, por que elixiu facer unha cousa e non outra, por que decidiu, cando mira, entornar primeiro a vista e despois levar a cabeza, ou entornar primeiro a cabeza e despois levar os ollos, que é moi distinto. Pero fixadevos neste xesto tan simple. Se eu estou mirando para alguén e entra por aquel lado outra persoa e fago isto, eu non quero apartar a vista de vos. Entón, aquilo é secundario. Entón, a ti, que estou mirando para ti, estou che indicando, vou mirar para ali, e despois levo os ollos, non? Se o que entra pola porta é moito máis importante co que eu teño diante, primeiro vou levar os ollos e despois a vista, despois a cabeza. Entendedelo? Pois todo isto eu aprendino dos mellores actores e actrices do mundo, seguramente. Porque me tocou dobrar a Mel Gibson, a Paul Newman, a Robert De Niro, a todos os grandes, polo menos dunha época, non? Entón deume tempo a ver moi ben como traballaban eles, porque actuar tamén é tomar moitas decisións con respecto ao que faz. Cando falo, como falo, por que falo. Cando fago unha pausa, cando miro é porque miro e porque non miro. Cando me movo e cando non me movo, non? Pois eu vin a toda esta xente como un cirurxán cando abre con bisturí a alguén e poden diseccionar o traballo desta xente, non? E para min foi a meirande escola que puido haber. Entón, por aí foron, os meus tiros foron por aí, esa foi a miña formación. Bueno, aí polo 2000 tiveches papeles en series moi coñecidas a nivel galego, como poden ser Marías Vivas, Un mundo de historias ou Terra de Miranda.
Como foi para ti a experiencia de participar en series tan recoñecidas? Pois mira, a primeira de todas foi Un mundo de historias. Eu non tiña pensado dedicarme ao mundo da televisión, daquela non me plantexara iso, dobraba, facía teatro, outro tipo de cousas, non? E resulta que fixen un casting sen saber que estaba facendo un casting porque convidaronme a unha cea a que ia ser a protagonista e a min. E tiñamos moi bo trato entre os dous. E viron que a parella funcionara e puxéronme de protagonista desa serie, non? Pero non pensaba dedicarme maravilloso. E logo veu Marías Vivas, fixen unha cousiña moi cativa e logo a seguinte serie así importante que fixen foi Mareas Vivas, efectivamente. E era a época, digo no, Terras de Miranda. Era a época de Mareas Vivas. Mareas Vivas, vos xa non o acordaredes, que sodes moi novas, pero aquí foi un boom absoluto. Era unha época en que había moi poucas canles de televisión. Entón, Marías Vivas chegou a ter audiencias do 40%, que é unha animalada, o 40 e pico por cento. Eso, xa daquela era unha animalada, hoxe en día rompería os audímetros, non? Entón era unha época na que se empezaba a dar moita importancia realmente á ficción feita en Galicia. Logo fixo o seu experimento pola mesma produtora, Voz Audiovisual, de facer unha sorte de Galegas Vivas no interior, que era a terra de Miranda, non? Que é a miña terra. Terra de Miranda é o concello de Río Torto, e un par de parroquias da Ponte Nova e Conforto. E nan que se despois, o Cunqueiro chamoulle así ou levouse un pouco a Mondoñedo, pero a terra de Miranda era aquela. E de feito, as personaxes falaban como falamos nós naquela zona, non? Pois, Irmao, Mai, os finais de, que facéis, onde estáis, que dicirse, que facéis, non? Que facéis no canto de que facedes. Temos as terminacións en in, padrín, nenín, camín. Hai unha serie de cousas que son moi propias daquela zona. A parte do propio vocabulario, pois, non sei, chamámoslle brosa a machada ou bacuriño ao porco pequeno, non? Entón, claro, imagínate, facer unha serie, imaginadevos unha serie falando como falaba de toda a vida, sabes? A mí parecíame maravilloso. E, ademais, nunha época onde, efectivamente, as series empezaban a ter moitísima importancia en Galicia en xeral, non? Mesmo nas cidades, que custou un pouco máis meterse nese mercado. Bueno, pois, como é sabido, os actores non sempre tendes papéis protagonistas. Moitas veces contades con pequenas aparicións. No teu caso, gustaríanos mencionar a túa aparición en Hospital Central, unha serie de gran renome dentro do panorama nacional. Podes contarnos un pouco máis de como foi participar nunha serie deste recoñecemento? Sí, non te creas que exactamente... Hospital Central foi unha serie que tivo moitísimos capítulos, non sei cantos, pero moitísimos, non? E, de feito, tiñamos unha broma entre os actores e as actrices: se non pasaches por Hospital Central non és ninguén, porque debeu pasar por ali medio Estado español, sabes? Eu creo que ao mellor houbo outros papéis pequenos, deses papéis secundarios, que para min foron moito máis importantes, non? Mesmo que a serie non o fose a nivel estatal. Pois, por exemplo, en Serra Moura fixen un papel que foron, creo que 5 capítulos, e paseino como un anano, porque era un psicópata, mataba a medio elenco, un papel moi divertido, non? Un tipo que estaba como unha chota, estaba tolo como unha cabra. Por exemplo, ese nivel eu quedaríame con papéis dese estilo, non? Ou fixen, non sei, para as plataformas, fixen un papel pequeniño para El Cid, unha serie de Netflix, pero paseino como un anano porque tiña que andar a cabalo, tiven que aprender a manexar a espada, de feito tiven o nariz romperonmo dun puñetazo e acabei con 2 costelas fastidiadas, quero dicir, paseino ben, pero tamén me deron. Pero quero dicir que a veces tampouco é a importancia da serie na que estás. Eu creo que hai que diferenciar entre éxito e popularidade, que moitas veces manexámolo como sinónimos e non teñen nada que ver, non?
A popularidade é o recoñecemento que tes da xente polo teu traballo, e o éxito creo que ten que ver con algo máis persoal. De feito, en inglés, é a palabra exit en inglés, é a mesma raíz, non? Exit, que é saída, dice, como saíches dun traballo? Entón, o éxito ten que ver co que ti aprendiches, co que aprendiches de todo, do teu oficio, ou outras cousas que tiveches que aprender para facer o teu oficio, o que che fixo medrar como persoa. Entón, hai veces en que esas dúas cousas non van parellas. Pode ser unha serie que teña moita popularidade, pero que a ti no persoal non che represente gran cousa. E hai outras series que ao mellor non consiguen ter moita popularidade, non as ve moita xente, pero para ti foron traballos que non esquecerás nunca, non? A mí pasoume, por exemplo, cunha serie que facía de min mesmo, que era Método Criminal, non? Era unha serie de humor onde eu interpretaba un Luis Iglesias, que non era exactamente Luis Iglesias, pero era unha parodia de min como actor. Bueno, foi un éxito, unha serie que no seu momento, ao mellor polo momento, por cando se emitiu ou tal, non tivo unha gran repercusión, e para mí foi un traballo maravilloso, onde aprendí moito, onde pasei moi ben, e quedará sempre como ese recordo máxico de algo que fixe, non? Entón, esas dúas cousas non teñen por que ir parellas. E no caso do Hospital Central, non é. Se fun facer ali un par de capítulos, e nada máis, sin meirande cousa. Bueno, é sabido que a túa carreira pega un xiro de 360 graus co papel de Carmelo na serie Matalobos. Podeche tomar o pelo cunha cousa? Sí. Sí, non te vas a enfadar se te tomo o pelo. Pegará un xiro de 180, porque se o pega de 360 quedo no mesmo sitio. Tamén é verdad. Sí, pero ten razón, pegou un xiro de 180. Que supón para ti que toda Galicia se recoñecera? Ves, ese é un traballo onde esas dúas cousas foron parellas. Foi un traballo que tivo unha grandísima... Ainda o ten hoxe en día, mira que pasaron anos, pero tivo unha gran repercusión pública e persoalmente para min foi un agasallo tremendo. Porque os guións estaban moi ben, os compañeros de traballo eran excepcionais, o equipo de traballo... Eu traballaría con estes toda a vida. De feito, é curioso porque xa pasaron anos, pero atopas a moita xente dese equipo agora, despois de, non sei, esa serie do 2010. Non sei, por aí será. 2010. É dicir, pasaron 13 anos ou 12 anos. E atopas a xente daquele equipo e é como se fosen da familia, sabes? Hai un rollo especial entre nós, porque o pasábamos moi ben facendo. Foi esa conxunción de astros que os teus compañeiros, pois non sei, Xavier Deive ou Dani Currás, que eran as miñas mans dereitas, non? Dentro da serie, chamábanos daquela o Dream Team. Pasábamolo tan ben traballando que sen darnos conta íamos como motos. Facíamoslo rapidísimo todo, todo quedaba a primeira, porque efectivamente estaban todas as pezas tan ben encaixadiñas que foi unha maravilla. É desas cousas inesquecibles. Por min, seguramente, un dos traballos que recordarei sempre con cariño, e aunque teña Alzheimer, acordareime de Carmelo Matalobos. Bueno, algo moi característico de Carmelo Matalobos era a súa expresión seria e fría. E ti, pola contra, pois pareces unha persoa moi alegre. Custouche moito adoptar esta expresión? Non. Bueno, era moi cínico tamén, tiña moito humor, Carmelo, e xogaba moito con parecer que non lle pasaba nada cando entornaba a vista, por exemplo, que foi algo que aprendín de Mel Gibson, estar con un sorriso, mirar por o lado, e cando volvías, sabes, de mudar o xesto. Pois tiña moita sorna, tiña moitas... Tanto por guión como que me permitiron facer a min interpretando, tiña moitas aristas, era unha personaxe, entón era moi divertido. Porque eu creo que no fondo esquécenos ás veces de cando éramos nenos. E cando, bueno, agora andase máis con toda a historia esta dos móviles e as tablets e tal, e ao mellor os nenos e as nenas xa non xogan como antes, pero antes que non tiñamos todas estas cousas xogábamos a policías e ladróns, a este tipo de cousas, non? Eu recordo de pequeno, cando xogabas a policías e ladróns, e tiñas
matar, que un neno non entende, un neno pequeno non entende o concepto de matar. Pero cando tiñas que matar, matabas. Matabas 5 veces, e matabas de verdade, non andabas con... E acababas de matar e volvías ao teu. Ese é o xogo. E ás veces, como adultos, esquécesenos un pouco que é un xogo enorme interpretar, non? Permíteche facer o que ti na vida non vas facer nunca. Eu nunca, evidentemente, nunca vou ser un narcotraficante, espero non matar nunca a ninguén, se fago algo dese estilo será sen querer, non? Pero quero dicir que permíteche xogar a cousas que é como iso, como soñar, como facer algo que non vas facer na vida, levarte a extremos que ti non, aos que non vas chegar nunca. Entón, hai que ter moito ánimo de xogo, non? E cando entendes que ese é un xogo, e o xogo hai no que lemar ao límite. É dicir, hai que ser moi serio xogando, non? Entón, para min foi un xogo, era xogar todos os días. Chegabas ali ás 8 da mañá, teño unha morte. Ás 9 unha descarga. Tiñas un planning de traballo que eu chegaba á casa. Pero era moi divertido, non? Moi divertido. Como mencionaches antes, actualmente traballas en Método Criminal, unha serie que rememora o gran éxito Matalobos. Que pensaches cando che ofreceron este proxecto? Bueno, isto xa rematouse xa hai tempo, sí, pero uns meses antes de facelo, de que fose o proxecto adiante, o guionista, o xefe de guionistas, digamos, e produtor executivo da serie, era un vello coñecido que é Alberto Guntín, un magnífico guionista, non? Que xa eu coñecero xa en Matalobos. Entón, aparte que nos entendemos moi ben cando falamos de cine, de televisión, destas cosas, temos moitos gustos en común. Entón, un día contame, mira, teño esta idea na cabeza, que che parece? Me parece fantástica. Pero está moi ben, é unha loucura moi chula, non? E dixo, bueno, pero se vai adiante eu quería che consultar porque non és ti. Collemos o teu nome, pero non é a túa vida, pero a xente pode confundir, pode pensar que Luis Iglesias é ese Luis Iglesias. Non é. Cóllense datos da miña biografía, cousas que eu fixen, pero non son eu, a miña vida non é así, nin esa é a miña filla, nin este tipo de cousas, non? Sí, pero que máis dá? É unha loucura maravillosa, non? Poder facer dun mesmo sin ser un mesmo. Entón, cando meses despois, vai adiante o proxecto, que pensas? Pois adiante con el, pareceume, divertíme tanto con iso, porque aparte era un Luis Iglesias, que ao mellor eu son un pouco parvo, vale, pero era un Luis Iglesias un pouco parviño, non? E que tiña moitos dos conflictos que pode ter un actor ou unha actriz da miña idade, non? Que xa temos unha idade que ao mellor ves que, claro, os papéis que ti facías 20 anos atrás, agora tocalle facelos a outro. Eu asumo moi ben a idade, pero ás veces non é doado asumir a idade, que xa che toca facer máis da avó que de fillo ou mesmo que de pai, non? Entón, eu esas cousas asumo con moita naturalidade, creo que é así a vida, que hai que adaptarse a cada idade na vida. Pero foi outro agasallo magnífico, eu divertíme tamén moito facendo esa serie. Porque ademais eu tive pouca ocasión en series ou en cine de facer humor. Fixen moito humor en teatro, fixen monólogos, fixen moitas obras de teatro de humor. Pero en televisión non. Era unha personaxe moi cómica, non? Porque ás veces era medio aparvado ou metíase nuns líos que non sei como chegaba a eles, non? Era moi divertido. Porque esa é outra cousa moi divertida, rirse dun mesmo tamén. Eu creo que é das cousas máis... A xente que non ten... que confunde moitas veces o sentido do humor con ser gracioso, pensan que o sentido do humor é gastarlle bromas aos outros. O sentido do humor consiste primeiro en rirte de ti, e logo xa se tal rirte dos outros, pero primeiro rirte de ti, non? O que non sabe rir dun mesmo vai mal. Ao longo da túa carreira, sabemos que traballaches con actores de gran renome. Algúns poden ser Silvia Abascal ou os galegos Luís Zahara e María Vázquez. Que supón para ti actuar con figuras tan grandes da interpretación? Pois é outra cousa que non o penso moito cando traballo. Eu, efectivamente, traballei pois hai pouco nunha serie Alba, unha serie para Antena 3,
era a segunda vez que traballaba con Adriano Ozores. Adriano Ozores, fixadevos o que a familia de Adriano Ozores son actores dende o ano 1600 e pico. É dicir, xa os seus tataramuñeira de chantada a vos xa eran actores. Non? Entón, si é certo que, claro, estás falando con algúns destes actores ou actrices son figuras que ti coñeciches cando ainda non eras actor e que eran xa persoas importantes dentro do mundo actoral. Non? Pero logo, cando os coñeces, por exemplo, cando estivemos facendo Alba, estivemos rodando en Villajoiosa, bueno, na costa de Benidorm, por aquela zona, de Alacante. E resulta que os problemas e a maneira de ver a vida son moi parecidos. Os problemas dos actores e das actrices son moi parecidos os dos actores e actrices galegos aos actores valenciás ou andaluces ou se me apuras de... Bueno, a mellor un de Hollywood non, que vive en outro nivel, pero os problemas son os mesmos. Como te enfrontas a un texto, como é a túa vida no día a día, como consegues gañar a vida. Entón, realmente hai unha irmandade que ten que ver máis, se cadra, coa idade que non co estatus que teñas na profesión. Non sei se me entendedes. Quero dicir que Adriano Ozores é máis ou menos da miña idade. E fixemos un grupo, nos mesmos chamábamos os maduros de Alba, porque éramos a xente maior de Alba. Porque os rapaces máis novos de Alba, un par deles polo menos viñan de Elite, da serie esta que tamén foi tan coñecida e tal, pero eran rapaces e rapazas moi novos, que estaban empezando, e a súa perspectiva vital e do oficio é distinta. Sendo compañeros e levándonos moi ben con eles, pero é distinta. Nos levamos moito camiño andado. Entón, ás veces ten máis que ver con ese tipo de cousas, con que levas moitos anos andados, e é moi fácil falar. Os actores e actrices traballamos con sentimentos, con emocións. Entón, eu creo que tamén poderemos ser máis tímidos ou menos tímidos ou relacionarnos dunha maneira ou doutra, pero sempre nos é doado atoparnos no mundo da emoción. Cando falas de sentimentos, de como ves a vida, de como ves a política, de como, ¿no? Dese tipo de cousas, como sentes. Entón é moi fácil ir mandarnos. E con todas estas, Silvia Abascal é outra actriz da que eu estou enamorado, son excelentes persoas, ¿no? Excelentes persoas. Canto máis grandes son, profesionalmente, adoitan ser mellores persoas. Porque teñen pasado por moitas tamén, ¿no? Bueno, vamos a facer escoller entre un par de cousas que temos curiosidade. Entre cine, teatro, televisión, dobraxe e radio, cal é o que máis te gusta? Pois mira, non vou sair pola tanxente, sabes que pasa? Que non é un problema de medio, do medio no que traballas, senón do tipo de traballo que faz. É dicir, a mí posiblemente o que me resulte máis cómodo para traballar, o medio que a mí me resulta máis familiar, onde me movo con máis soltura, é a televisión. Gústame os tempos da televisión, gústame que haxa un pouco de... O cine é moi lento, faz unha páxina por día. Non? E nós en Matalobos facíamos 20 páxinas por día. Bum, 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 non tiñas... Entón, a min, non tanto como a mellor como a Matalobos, pero a min que haxa ritmo, gústame moito, non? Enténdome moi ben cos equipos de televisión, cos de cine tamén, pero enténdome mellor cos equipos de televisión. Pero, por exemplo, o teatro ten dúas cousas que non vai ter a tele nin o cine. Unha, tes moito tempo para preparar o papel. Eu, por exemplo, imos estrear a finais do mes que ven unha obra, Testosterona, xa estivemos ensaiando 15 días, agora tivemos que facer un parón, teremos outras 3 semanas de ensaio. Ou durante estas 3 semanas de ensaio, ademais de repasar permanentemente o texto para chegar fresco, daslle voltas, por que fago isto, por que me di esta frase, podes cocer moi lento a personaxe, non? Entón, o que construes é máis sólido, porque o pensaches moito e tiveches moito tempo. Na tele non hai prácticamente tempo. É dicir, se tes 50, non o digo por dicir, se tes 50, direi, non? Secuencias nunha semana e tens que estudar
a fin de semana non che dá tempo a pensar moito, tes que chapar e resolver, non? Entón o teatro, e logo ten outra cousa, o teatro tes o público en directo, entón é o salto ao vacío. Se me equivoco teño que tirar para diante, non hai volta atrás. E claro, iso na tele non o tes, ou no cine. Se fallas, volves outra vez, e volves e repites, e logo colles un anaco daqui, outro anaco dali, e pegase todo, en fin, este tipo de cousas. E a dobraxe, eu adoro-a porque foi a miña gran mestra, non? Entón, sigolle vendo, sígueme parecendo unha gran mestra, onde podes aprender moito. Entón, cada un ten que ver máis con eso, con que o traballo que faz que che guste, porque facendo dobraxe podeche tocar a dobrar algo que non che gusta nada, entón vas retorto, non? Ou pasache o mesmo nunha serie de televisión, ou mesmo no teatro. Eu teño feito pezas de teatro que empezaron os ensaios e dixen, por que me metín nisto? E, efectivamente, despois, cada vez que tiña que facer unha función, era terrible, porque non me tiña que ter metido naquilo. Xa viña mal, xa non era cousa... Entón depende máis do medio que do, o sea, máis do, perdón, do traballo que do medio en sí. Ti como actor galego consideras que tiveches as mesmas oportunidades no cine estatal que outros autores? Eu concretamente non, pero tampouco non vou dicir que as oportunidades viñesen ou veñan sempre de fora. Quer dizer, que moitas veces tamén é o que traballas. Eu hai moitos anos dixen unha frase que chamou moita atención e hai varios titulares, creo, de prensa por aí, que era, eu non son un actor galego, son un galego actor, que é outra cousa. E dicía naquel momento con bastante segunda intención, porque era un momento en que, bueno, eu escoitaba ya moitos compañeros e compañeiras que decían por ir traballar a Madrid, que me parece ben, como se quere, o sea, como ir traballar a Hollywood, mellor, tantos máis, pero como que o traballo daqui non lle daban tanta importancia, non sei se me entender. E a mí parecía un insulto, porque digo, o que estás vivindo é do que faz aquí todos os días. Entón, outro está moi ben, claro que está moi ben, pero eu creo que tes que, primeiro, estar ca vista fixa no que tes máis preto de ti, non? Entón, eu, para distanciarme desa xente, dicía, eu non son un actor galego, eu son un galego actor, é dicir, primeiro, gustaríame toda a miña vida traballar en Galicia e en galego, e despois facer outros traballos en castelán e soubese falar, non sei, chinés, mandarín, ou en chinés, non? Pero, en principio, gustaríame que a miña carreira fose sempre en Galicia, como o libro de Castelao, os libros de Castelao, sempre en Galicia. Pensas que ao mellor hai series galegas, como no seu tempo foron Marías Vivas ou Matalobos, que se están perdendo xa que ao mellor non se lles dá a mesma publicidade ou recoñecemento que se lles daba no seu tempo? Sí, sabes que pasa? Que eu creo que cando faz series de televisión, bueno, e tamén teatro, ti sabes que iso ten caducidade. Non ven envasado, non isto caduca o 12 do 3 do 2024, pero ti sabes que iso ten caducidade. Entón, o que tens que facer é intentar disfrutar do momento e do éxito. A min, que ainda hoxe en día haxe xente que vexa Matalobos, pareceme de extraterrestres, porque parte que é unha serie que xa ten anos. Nas series galegas traballase con moitísimo menos presuposto que nas series a nivel estatal. Moitísimo menos, estou falando de a oitava parte. E iso implica que as persecucións de coches non a pode haber, os gardas civis teñen que ser 2 e non 200, onde se vean os medios que tes, non? Por iso me parece un milagre tamén Matalobos, porque é unha serie de acción con moi pouca acción. Fálase moito dela, pero non hai... Hoxe en día se ve de series como, non sei, outro día estiven acabando de ver María Negra 2, es que hai medios, non? Ou Fariña. Fariña era unha serie que tiña moitísimos medios, non? E velos é moi de agradecer. Pero tamén Fariña, que foi o María Negra, que ainda está aí, pero serán series que se deixen de ver no seu momento. Creo que cumpren unha función, está ben, é dicir, é así. Sabemos que temos data de caducidade e ten que ser así. E xa non che digo no teatro, non? Ou así. É o que hai. É así. Entón, creo,
hai que lle agradecer moitísimo á xente que nos viu e que nos... Sempre hai que ser agradecidos. Antes facíasme unha pregunta, non sei cantas dúas, me facía unha pregunta que non contestei ben, non? Ou que non acabei de contestar. E tiña que ver coa popularidade, con como recibes a popularidade. Creo que non me la contestei. Eu digo moitas veces, na miña casa había un ultramarinos. Cando eu era pequerrecho, estou falando que eu quedaba atendendo a ultramarinos con 7 ou 8 anos. E claro, eu aprendín a estar detrás dun mostrador e atender a xente, e a saber que calquera persoa que entraba pola porta era o que che estaba dando pan a gañar. Entón tiñas que tratalos ben a todos, comprasen ou non comprasen, tiñas que ser educado e cordial con todo o mundo, porque eran clientes. E ademais, en moitos casos eran amigos ou amigas, non? O público é o noso cliente. Son xente que perde o seu tempo en vernos. Entón, que menos que ser agradecido con eles, non? Entón, eu a ese nivel levo moi ben a popularidade por unha banda, porque creo que che abre unha porta moi grande que é falar con calquera, porque recoñécete da tele, hola, como estás, Matalobos, e xa automáticamente poste falar con el, o que non pasa se és, non sei, carpinteiro ou albanel ou mariñeiro, non? Tens que romper unha barreira que non xa a temos rota, porque xa entramos na casa dos outros sin pedir permiso, non? Entón hai que ser agradecidos a ese nivel e agradecerlle moito a xente que perdeu o seu tempo con nós. Tes algún consello para a xente que quere seguir os teus pasos e pois adicarse ao mundo da interpretación? Eu creo que fundamentalmente que pensen que unha carreira que é todo paixón é moi bonita, pero moi bonita. Pero é moi dura, moi dura. Chegar é moi complicado, manterse é un traballo. Claro, que pasa? Que nos actores e nas actrices normalmente o público en xeral venos cando estamos estreando algo ou cando hai unha entrega de premios, saímos todos de bonito ali, non? Ca pasarela e non sei que, non? E cos vestidos de noite. Pero a realidade laboral é outra. A realidade laboral é que de todos os actores e actrices que hai no Estado español, que vivan do seu traballo é un 6%. De cada 100, 6. E dese 6% hai nos que viven moi ben, outros que viven ben, outros que viven regular e moitos que viven regular mal. Iso quere dicir que é moi difícil manterse. Entón, calquera que queira dedicarse a ser actor ou actriz, que pense que é unha carreira de fondo e que hai que ser psicolóxicamente forte, porque neste oficio hai unha frase que é ou mores de sono ou mores de fame. Entón pode ser que durante unha época traballes moito, pero logo non che ven a marea, non entra peixe e tes que... É moi fácil deprimirse, pensar, xa non o sei facer, non me chama ninguén, non sei, mellor adícome a outra cousa. Entón que o que queira ou a que queira dedicarse a este oficio, primeiro, que estude algo, a parte de actor ou actriz, é dicir, que estude algo para ter sempre unha segunda saída e algo que pense que é unha carreira de fondo. Bueno, gustaríanos que nos explicaras que te nomeasen ata en 4 ocasións aos premios Mestre Mateo como mellor actor por Matalobos e non che desen o premio, e curiosamente aos premios Fetega de teatro, unha vez que te nomean e xa levas o premio. Aínda non o podemos entender. Agradezoche moito que non entendades, non, vouche explicar. Primeiro, creo que foi dos premios... Bueno, hai dúas cousas que foron as que máis ilusión me fixeron a nivel de premios. Eu non creo demasiado nos premios. Penso que o premio é traballar. Que o premio, e isto xa sei que está moi dita, pode parecer que é un que dá ben, o premio é que a xente te vexa e te recoñeza o teu traballo. Iso é un premio que non ten a inmensa maioría da xente, non teñen os médicos, ou as médicas, ou facendo algo que é moito máis importante que o que facemos nós. Non o ten o mariñeiro que arrisca a vida saindo ao mar, o percebeiro, sodes de terra de percebeiros, non? Non o ten o albanel que se ergue todas as mañás ás 6 da mañá e vai traballar á obra. Non ven alguén despois para dicirlle que ben colocaches ese ladrillo, neno, non, sí. Entón, a ese nivel somos privilexiados e privilexiados. Pero por iso eu non creo nos premios demasiado.
Pero houve dous que me fixeron moitísima ilusión, pero moita. Un foi o de Fetega, porque era un premio do público. O público vía todos os espectáculos e eran eles quen votaban directamente. Os premios da Academia, os premios da Academia, agora non vai sair o nome, os Mestre Mateo, sigue se chamando Mestre Mateo, non? Sí. Os premios da Academia Galega do Audiovisual é un premio dos académicos e académicas, é dicir, é un premio profesional, non? E logo hai unha cousa que eu hai tempo non critiquei, porque a mí non me gusta, eu non son da Academia, non quixen ser nunca da Academia, ao mellor me dou de alta este ano, pero nunca quixen ser da Academia. E non quixen ser da Academia, explicaba yo moitas veces a grandes amigos e amigas que creo que fan un gran labor dentro da Academia, non? Decía, e por que hai determinadas cousas que non me gustan? Nos premios da Academia Galega mestúranse a televisión e o cine. E non teñen nada que ver. É dicir, unha película pode ter, non sei que dicir, pero 2 millóns de euros de presuposto. Non nos ten toda unha temporada dunha serie, que va. A serie, a mellor, como moito chegará, 13 capítulos, non sei se chegará ao millón de euros. É dicir, para facer 15 horas de televisión, tes menos presuposto que para facer 1 hora e media de cine. Entón, non estás xogando cos mesmos mimbres, non? Tes moito máis tempo para preparar unha película. Mesmo é tramposo porque as audiencias non son iguais. Eu non sei como están hoxe en día as audiencias, pero cando facíamos Matalobos, creo que un capítulo de Matalobos víanos 150.000 persoas. Hai moitas pelis que pasan polo cine e non teñen eses espectadores en total, non? Que pasa? Que ten outra repercusión social, o cine ten máis repercusión, é lógico, non? Tamén se gastan máis cartos e tal. Entón eu creo que aí hai un certo, se me permite, dito isto con toda a humildade, un certo engano. Que pasa? Que como non se fan suficientes películas en Galicia para nomear 3 ou 4 persoas por cada candidatura, 3 ou 4 actores principais, 3 ou 4 actrices principais e tal, colleu e meteuse no mesmo grupo a televisión, pero non xoga de igual a igual. Non sei se me explico. Entón, non me extraña que non me deran o premio, porque seguro que cada un dos anos había, pois seguramente, en algún caso estaría Luís Tosar, ou se non era Luís Tosar, digo estes nomes porque creo que naquela época a Zaera creo que lle deran un premio un ano, a Delira, facendo cousas moi importantes en cine, e era lógico que lle deran, é dicir, o ilóxico sería que me desen a mí, porque era televisión e era outra cousa. Entón, non é injusto. Se cadra o único injusto é o plantexamento, meter cine e televisión no mesmo saco, non? Gustaríanos saber... Desculpa, hai outra cousa, sí, que non sei se o teño aquí. Houve outra cousa que me fixo moita ilusión. Isto foi a semana en Lugo, hai un grupo que levan 40 e tantos anos, o grupo chamase Grupo Cinematográfico Fumiñar. Levan 40 e tantos anos facendo o Festival de Cine de Lugo. Creo que foi hai 3 anos, adicáronme, teño un libro aquí, que me escribiu algúns amigos que me escribiron uns artigos moi bonitos, moi cariñosos, cheos de fotos da miña traxectoria, e teño unha praca en Lugo, no chan, co meu rostro, e adicada a unha semana. Fíxome unha ilusión, porque esa foi a cidade onde eu estudei entre os 10 e os 20 e pico anos. Non é o sitio onde eu nacín, pero para min é a miña cidade, non Lugo. Entón, ter ali unha praca nun parque público fíxome moitísima ilusión a que me adicasen a... Pareceume que era algo inmerecido, pero fíxome moitísima ilusión. Eses dous premios, o de Fetega e este, son os mellores premios que levei na vida, ademais do recoñecemento do público. Era o que quería decir, que non se me esquece. Bueno, non sei se nos podes contar algo, pero nestes momentos estás algún proxecto en marcha? Pois sí, estou... Antes creo que o mencionei, volveremos agora en outubro a ensaiar unha peza de teatro que se titula Testosterona. É de Sabina
Berman, Sabina Berman, que é unha escritora e dramaturga moi famosa en México. Esta peza creo que xa se representou en Madrid, e agora vais a facer en galego. Fagoa con Camila Bosa, que tamén fomos compañeiros era colombiana de Matalobos, non volvín cadrar con ela dende aquela, dirixidos por Xoque Carvajal, que é un amigo tamén de anos de Malasombra Producións, e é unha peza que fala sobre a dificultade que hoxe en día tedes as mulleres para acadar altos cargos nas grandes empresas, non? Entón, bueno, son o director dun xornal que por unha razón que non vou contar, porque senón estropeo o argumento, pero ten que deixar a dirección e ten dous subdirectores, a subdirectora do digital, digamos, da parte digital, e o subdirector do xornal en papel, e ten que nomear un sucesor. El sabe que a que ten talento e aquel querería que fose a subdirectora é ela. O outro, aparte de moi boa xente, de non ser moi boa xente, perdón, é bastante máis mediocre. Pero dentro do que pensa o meu personaxe, pensa que esta muller que lle falta testosterona, como ben sabedes, esa hormona propia dos homes polo que temos tanto pelo e os músculos que temos e estas cousas, non? E, indan que non é certo, a que se lle bota a culpa da certa agresividade que temos os homes sobre as mulleres, ese ser botados para diante. El critica un pouco nesta muller que lle falte testosterona, non? Entón, é unha acción transcurre entre unha noite e a mañá do día seguinte, e pasan toda unha serie de cousas que é unha especie de thriller psicolóxico onde esta muller ten que buscarse a vida para conseguilo o posto, non? E non vou dicir se consegou. Estaremos en Ribeira, apuntado por aí, o 1 de decembro. Así que xa sabemos. Intentaremos ir. Aparte que Ribeira, teño que dicila, non é porque estea falando para vos, aparte de ter moitísimos vos amigos en Ribeira, é un dos sitios, e non digo, xa digo, non pensedes que é por facer a pelota, onde me sentín sempre máis querido. Creo que fun con todos os espectáculos que representei en teatro. O público de Ribeira é maravilloso, e digo, hai moito público maravilloso, pero é un público moi entendido, porque o teatro, hai a xente do Concello que leva moitos anos dende o apartado de cultura traballando nisto, é un labor que ao mellor non se lle recoñece, pero facer cultura durante tantos anos e teatro durante tantos anos fai que a xente se habitúe a ver teatro. Entón, cando ti te habitúas a calquera actividade, a ver teatro, é igual que eu, por exemplo, non sei nada de fútbol, nin me gusta, se quer. Entón vou ver un partido de fútbol e vexo 11 correndo entrar nunha pelota que por que non lle dades outras 10, e non teñen que correr tanto, non? Non vou entender o que pasa. Pois pasa o mesmo con outras manifestacións artísticas. A xente que vai moito ao teatro empeza a entender moito de teatro, entón ríe un chiste pero recolle a risa. Entón é un público a ese nivel moi educado, moi formado, non? Entón é unha delicia. Aparte que sempre se enche o teatro, pero é un sitio onde que eu quero moito e me sinto moi querido. Así que estaremos ali o 1 de decembro. Ali estaremos. Agora, deixando un pouquiño o tema cine, vamos pasar, como sempre facemos nas nosas entrevistas, a falar un pouco da lingua. Veña. Como ves a situación do galego neste momento? Pois non son optimistas, sí, pero creo que non é o mellor momento. Creo que houbo un momento hai se cadra 15 anos ou non sei colocalo no tempo, onde era máis fácil o galego. Estaba, se me permite a expresión, máis de moda. E isto ten que ver moitas veces, primeiro, ca vontade política en xeral, ca vontade de quen goberna. E logo, nun peso específico que son os medios de comunicación públicos. Entón, hai 15, 20 anos, non sei, falo por falar, a época en que, por exemplo, na TVG se emitía o Xabarín Club. Esa época, en xeral, era unha época moi boa. Por que? Porque a televisión apostaba por ter algo para a xente máis cativa. E logo había outros que facían trampa e puñían a idade mal no carné para que o seguiran felicitando no aniversario, e con 20 anos dicían que tiñan 14 para que seguise saindo ali a súa foto, porque seguían vendo Xabarín Club, non?
Pero que ademais Xabarinclo, digo isto, como unha manifestación había máis. Había moitos grupos de música galega que facían os seus videoclips ou facían esos videoclips para que saísen ali. Falábase de cómic, falábase de moitas expresións artísticas que hoxe en día non as ves ni nas escuitas na radio e televisión galega ou moi pouco, non? Entón, claro, vou explicar de outra maneira, que ao final vai ao mesmo sitio. Os medios de comunicación públicos, en concreto a radio e a televisión, son espellos. Son espellos que nos devolven unha imaxe que non ten sempre por que cadrar ca que realmente é. Son espellos deformados, para ben ou para mal. Se nós temos unha televisión pública como tivemos durante moitos anos, que apostaba pola dobraxe, que está prácticamente desaparecida, onde vías películas de todo o mundo, primeiro, vías que no teu idioma tamén se podía dobrar e que soaba perfectamente, que podías ver unha película dobrada en galego como a podías ver dobrada en francés ou en alemán, non? Ou en chinés. A parte, apostaba por cousas que estaban moi de moda, ou sea, os títulos que poñía a televisión galega estaban moi de moda, non tiñas posibilidade de velos en Telecinco, en Antena 3 ou en Televisión Española, non? Unha televisión que, ademais, vía, ou sea, o espectador vía como estábamos reflectidos como país, como había manifestacións musicais de todo tipo, grupos de rock, xente que facía hip hop, xente que facía un pouco de todo, non? Era moito máis plural. Entón, nos dábanos a sensación de que, efectivamente, era moito máis normal a normalización da lingua. Era moito máis normal falar en galego. E o galego puxose de moda. É dicir, era nas cidades, falabas galego e era como unha certa chulería, non? Porque o galego estaba de moda, estaba en todos os ámbitos da vida. E iso foi pouco a pouco desaparecendo, se vos fixades, desapareceu a dobraxe, series fanse moi poucas. Hoxe en día estánse facendo unha ou dúas series ao ano, cando antes había 5 e ata 7 series ao ano. Entón, agora mesmo con todo o tema das redes, non? Vos estaredes todo o día ou veredes moitos tiktokers e influencers e tal e cual. As manifestacións galegas son menos. Eu creo que os medios de comunicación tamén tiñan que axudar a que toda esa xente fose para diante, non? Si un fenómeno, de repente hai un fenómeno como as tanxugueiras e todo o mundo estamos de acordo. Onde está a xente que poderían chegar a ser tanxugueiras e que non se lles deu a oportunidade? Porque se non nos vemos, parecenos que non existen. E existen, hai xente que fai cousas maravillosas, pero non se lles está dando a ventá. A eles non se lles dá a oportunidade e a nós, como xentes deste país e galego falantes, homes e mulleres, non se nos está dando a oportunidade de velos, xa que logo non se nos dá a oportunidade de ver a nosa lingua reflectida en todos os ámbitos da nosa sociedade. É moito rollo que vos estou largando. Non. Entón, a ese nivel eu creo que houve un retroceso. Esperemos que algún día cambien as tornas e que volva a haber un pouquiño de sentidiño e que se aposte polo noso. Porque a parte de apostar polo noso, estamos apostando tamén pola industria. Dicir, aquí a industria audiovisual fixose importante porque houve unha TVG que apostou polo audiovisual. Entón, houve xente que se fixo técnicos e técnicas de son, de todos os distintos oficios que hai no audiovisual, e que se converteron en xente tan boa que agora pelexan fora daqui por eles. Entón, iso quere dicir que hai un mercado laboral, hai saídas de traballo. Cando vamos cunha serie a calquera sitio, hai moita xente directa e indirectamente que vive diso. Vive o que ten o restaurante que che dá a comida, vive o que che aluga os coches, vive moita xente, non? Entón, estás xenerando industria. Non é só aquilo de, non, fago isto porque falo galego, pero que ademais o galego converto nunha industria, non? E creo que a ese nivel que se deron 2 pasos para atrás. Hoxe, un medio parente meu, porque polo menos no apelido, creo que foi hoxe ou onte, falou por primeira vez Besteiro, que é de Lugo, que foi expresidente ou expresidente da Deputación de Lugo, falou no Congreso en galego e houve un grupo parlamentario que decidiu marchar do Congreso porque non quería escoitar como a xente se expresaba nas distintas linguas que conforman o Estado español. É importante o xesto de Besteiro. É importante que ese tipo no Congreso
defendese ou fose falar e falase normalmente en galego. E é maravilloso que a xente marchase. O que non nos queire escutar que marche. Xa o digo no galego. Escuitamos, idemos. Que dicíades, perdón? Opinas que os actores e as actrices poderían facer algo para axudar a mellorar a situación na que se atopa o galego? Por suposto, sí. Mira, cando nós empezamos a dobrar en galego, eu son un galego falante de nacemento, creo que nos chamamos proto-galegos, non? Os que falamos de seu de nacemento, non? Pero cando se empezou a dobrar non se sabía como se facía en galego porque non houbera nunca esa actividade. E por riba que nos ensinou o oficio eran actores e actrices de Madrid e de Barcelona. Entón, cando empezamos a dobrar, facíamoslo fatal. Xa non só técnicamente, senón que falábamos nun galego medio castelanizado, non? Hai moito tempo que chegaches, facíamos as preguntas como se fosemos de Madrid ou non sei, non? E iso tardou un tempo ata que aprendemos a... Non, ten que soar como falamos nos habitualmente. Entón, os que éramos galego falantes tivémoslo máis doado, porque, vale, se isto é como falo habitualmente, o que pasa é que teño que poñer a voz de outra maneira porque é unha personaxe que fala así ou así. Pero había moitos compañeros e compañeras que non eran galego falantes e que non tiveran esa oportunidade. E o nivel de aprendizaxe desta xente situounos, dicía un Regueira, que é un dos meirandes especialistas académico da lingua, é un dos meirandes especialistas en fonoloxía galega, dicía, só de la elite do galego falado, porque, claro, como chía no choio aprender a facelo ben, aquí o que é máis atrasado tivo que poñerse as baterías e intentar aprender. Entón facíamos preguntas, dice, que non me fan a min os de último ano de carreira, porque estades todo o día, 13 horas ao día traballando por e pro galego. Entón, traballouse moito e mellorouse moito ese nivel. Entón, claro que podes facer. Claro que podes facer porque a túa ferramenta é o idioma. E se ti o manexas ben, o que te escuita, indan que non se dea conta, que non sexa consciente, pero inconscientemente vai recoñecerte como un da tribu. Non sei se me explico. Cando ti escuitas un galego falante, sexa nós que somos de dúas zonas lingüísticamente moi dispares, os sodes occidentais e o son oriental, e que facemos tantas palabras distintas, dicides vento, e nos vento, dicides sol, e nos sol, non, vos sol, non sol, es abertas pechadas temos... Pero cando vos falades con alguén oriental, sabedes se é galego falante ou non. Cando eu falo con alguén de Ribeira, sei se é galego falante ou non. Porque o cemento que vai entre as palabras soa, non? E soa ben, está todo no seu sitio. Entón, da mesma maneira, unha actriz fala ben galego, o que o está escoitando recoñece como alguén da tribu, recoñece como alguén que ten ese cemento entre as palabras, non? Entón, eu creo que temos ese plus, que ademais vennos con orgullo, porque ti inconscientemente estás escoitando a alguén que fala como a ti. Entón, iso dache orgullo, está facendo un papel ademais que che pode gustar, ou que te odia a morte, pero que che esperta sentimentos e emocións, non? E faino na túa lingua. Entón, claro que é importante, é determinante facelo e facelo ben. Algo máis? Bueno, pois moitas grazas de novo por contestar todas as nosas preguntas. Foi un placer poder falar contigo. Só nos queda desexarche toda a sorte do mundo nos teus proxectos e que nos vexamos. Pois iso, a ver se non é antes, a ver se é o 1 de decembro en Ribeira. En testosterona. Apuntarlo na xenda. Nada, moitas grazas a vos pola iniciativa e nada, uns bicazos moi grandes para todos os vosos compañeros e compañeiras. E péstame moito falar con xente que fala galego.